do Celta B, ainda que ela aclarou da prensa, aclarou Luís, que non era só por esta xogada, senón polos cartóns amarelos, un pouco foi polo estilo de arbitraxe, pero sen dúbida o que hai un non fora de xogo de Fragapane. Fíxense vostedes, hai dous xogadores que poden ir a pola pelota, un é Guille Andrés que é o que marca, pero outro que parece que está en posición antirregulamentaria é Fragapane que é o que dá o pase. Aí a clave é o Liniero creo que está ben colocado, Ademais é a típica xogada que está perfecto colocado. É a típica xogada que, bueno, podes admitir incluso o erro do asistente por moi pouco. Outra cosa que te queixes polo estilo de arbitraxe ou por outro tipo de circunstancias. Unha acción así pode equivocarse, non o asistente. Sí, por iso. Bueno, pois foi unha xogada conflictiva e que desencadenou este cabreo de Luisito que xa viña da xornada anterior co partido diante do Sporting B con outro gol anulado. Bueno, é a pinga que colma o vaso. Bueno, este foi un partido, supoño que estarías atento, Xosé Luis, moito equilibrio, moito coñecemento dun e doutro equipo e que prácticamente houve un 100% de efectividade. Hai partidos que se levan a organizacións dos dous equipos, un equipo defende, outro está atacando e ten posesión. Este é un partido de moita disputa, de moita intensidade, de tratar de coller os segundos balóns e a partir de aí xogar. Eu creo que o resultado é xusto porque os dous equipos estiveron nunha línea boa. Que che parece, Changui, este Pontevedra que ascendeu prácticamente co mesmo equipo que xogaba en terceira e que agora está na zona alta de segunda B? Sí, quizás... Igual sufría máis en terceira que en segunda B. Sí, quizás sí, pero bueno, eu creo que era un equipo en terceira, pero xa é un equipo de segunda B en terceira. E agora, ainda que lle costou adaptarse á categoría ao principio, colleulle xa a manexa, é un equipo que vai disputar os partidos a calquer equipo. Eu alégrome de que houbera reconducido a categoría e de que este aí arriba, porque eu creo que Pontevedra necesita un equipo aí arriba, sobre todo en segunda B. Xa vimos o gol do empate de Mouriño, algunha oportunidade, non houve máis disparos, é que entre os tres paus contabilizamos 2 en todo o partido, este lanzamento de Ramón Verdú, este outro de Jordan, e ao final eu creo que o empate foi o máis xusto. Yo creo que